A comunidade educativa do CEIP de Outes mobilízase para mostrar o seu total rexeitamento coas políticas de recortes impulsadas dende a Consellería de Educación, que prevén a supresión de varias prazas de profesorado neste colexio para o vindeiro curso escolar. Algo que os pais non entenden, xa que a matrícula apenas baixa entre os alumnos. En suprimir un mestre de educación física, 2 mestres de educación primaria, 2 mestres de educación infantil, un mestre de audición e linguaxe. O Departamento de Orientación iba a pasar a ser compartido con outro colexio e tamén suprimían un coidador. Esta mañá unha representación de pais mantivo unha xuntanza co xefe territorial Indalecio Cabana para abordar a situación no centro e estudar posibles cambios. Antes do luns daralles unha resposta definitiva. O que veu a decir é que todo estaba no aire e que ele vai darnos o que este na legalidade, non? Se temos dereito por número de unidades, imos ter a unidade de audición e linguaxe e demais, e se sobra a aula, unha aula que temos pendente de desdoble, imos ter un profesor máis, pero sempre dentro da legalidade. Outra cousa foi a coidadora, que está no aire para compartirla con o Instituto, pero nos dixemos que era un tema fundamental que non entendíamos como podíase recortar en atención a unha persona con necesidades especiais, non? Os pais agardan a que se produza unha reconsideración da medida, aínda que non as teñen todas consigo. Non temos todas con nós porque a desconfianza ven da incertidumbre nos días en que estamos falando, non? En estes días decídese a contratación do profesorado para o vindeiro ano. Entón, a mobilización e a preocupación dos pais e nais do colexio ten que ver con as datas en que estamos. Se nos plantamos en agosto non imos reclamar nada e non imos conseguir nada, non? Polo de agora decidiron seguir adiante coa concentración prevista para esta mesma tarde e continuarán coa recollida de sinaturas. De non obter unha resposta positiva por parte de Educación nas súas reivindicacións de manter a calidade do ensino no colexio, non descartan seguir adiante con novas medidas de presión.